O dinoseto é un seto que ten forma de dinosaurio. O mandaron facer para pôr no parque de Navia e por equivocación puxerono na rotonda de Rosalía de Castro. E en menos dunha hora sabía fotos, vídeos, de todo nas redes sociais. O alcalde quitouno, que dixo que era unha equivocación, pero a xente quería que volveran a poñer. Entón puxo na Porta do Sol. Dixo que non era un dinoseto, era unha dinoseta. Entón, dixo que tiña un ovo. Que nun ano saiu o dinosetiño. Saiu o dinosetiño. Pouco despois saiu un videoxogo do dinosetiño cruzando a cidade.